Pois estamos a piques, verdade, Marila, de chegar ao Día das Letras Galegas. Sí, sí. Pero esta miña querida amiga é noticia porque, ademais, vaiselle conceder a medalla de ouro sí que continúa A ti. ver, a medalla de ouro ao mérito filatélico da Federación Galega de Sociedades Filatélicas, de Fegasofi. E cando che entregamos a medalla? Pois o día 15 de maio, coincidindo coa exposición Letras Galegas que fai a Sociedade Filatélica Miño no Liceo de Ourense, que estará ali no Liceo do 15 ao 30 de maio, para que todo o mundo poda ir. Moi ben, bueno, excusamos decir que cando unha persoa se lle entrega a medalla de ouro é porque o ten moi merecido, pero neste caso, ademais, é un orgullo para todos nós. Estamos super orgullosos de ti, Marila. Xa sabes que te queremos moito dende a cidade, dende a xente do redor, concretamente eu tamén te quero moito e quero que o saibas, que estamos moi orgullosos de ti e do teu traballo. Porque cando empezaches ti na filatelia, Marila? Eu empecé na filatelia con 7 anos, así, empecé xa a agardar selos, así, pero xa despois, cando entrei na sociedade, xa nin me lembro cando entrei na sociedade. Por iso conectas ti tamén con nenos e che gusta tanto metelos en escena xa, non? Sí. De feito, vai haber moitos expositores novos este ano. Sí, non? Porque, ademais, na exposición facémola este ano diferente. Este ano facemos o pasado e o futuro da Sociedade Filatélica Miño. O pasado son coleccións de persoas que xa non están con nós e que nos deixaron o legado á sociedade, e o futuro os nenos. Que guai. Este ano nós non nos expoñemos os nenos e o pasado, para lembralos tamén, que é importante, porque sen o pasado non teríamos o presente nin o futuro, o sea, que son o noso alicerce. Claro que sí, falamos de cantos anos, dis? A Sociedade Filatélica comezou no ano 1964. Xa fixo os... Claro, xa fixo. Xa cumpriu fai 2 aniños, así que, bueno, un gran traballo por parte de todos, o de Correos, que tamén está sempre aí. Sempre, Correos, sempre. Por suposto. De feito, temos exposición en Correos tamén, que en xullo temos outro acontecemento así, porque en xullo facemos 6 anos que levamos en Correos, a exposición número 50 desos 6 anos, que levamos aí de forma ininterrumpida. Estamos así de celebracións. Bueno, se que o día 15 vai ser un día moi especial. Como tes pensado así? Recórdanos como vai ser. Como vai ser nada, que imos inaugurar a exposición como sempre. Como sempre non, ten unha cousa diferente, porque aquí esta señorita que teño ao lado ten que cantarnos o himno das letras galegas. Que guai. É a novidade deste ano. Bueno. Entonces va a ser así... Diferente. Diferente, fixo moitísima ilusión. E a nos que te aceptaras. Ai, sí. E nada, pois ali estaremos. Así que, bueno, daremoslle conta ali en vivo e en directo de como van acontecendo os feitos. E, bueno, ali estaremos, por suposto, acompañándote nun día tan especial para ti, Marila. Parabéns, noraboa, moitísima felicidade. E se tes algo máis que engadir, xa estás a tempo, non? Moitas gracias por dar conta desto, pero que teño que engadir é que a xente que pase a visitar a exposición, que ali entre selos se topará de todo. Do tema que se lle ocorra, seguro que hai algún selo ali para poder ver. E aparte, sempre vai haber alguén da filatelia, da Sociedade Filatélica Miño, que lle pode explicar o que queira. Recordamos a que hora? A que hora estamos ali? É o día 15 de maio, ás 8. Ás 8 da tarde. O día 15 que é? Venres. Este Venres, xa, así que ali estaremos apoiando este amor de persoa, ali estaremos todos para disfrutar da filatelia, por suposto, apoiándoa sempre. Moitísimas gracias. Gracias a ti.